están a tempo de rectificar e efectivamente hai un clamor cidadán e haino porque é a primeira vez que a Xunta pecha un servizo de partos nun hospital comarcal e é o goberno da legislatura do rural e o que dicía que a creación da SEOXI ia mellorar a calidade da atención. Non sei se as mulleres de Lemos poderemos parir en Monforte no 2020 porque o caso é que nin no Barco nin en Monforte se chega nin a metade deses 600 partos anuais. Xa dixeron que non ían pechar estes paritorios, pero por que Verín sí? Por que en Verín non se ten en conta a distancia? Pois a razón é ben sinxela, porque é máis fácil cargar sobre as mulleres que xestionar ben, que buscar solucións, porque solucións sabías, pero implica xestionar a sanidade tendo en conta a realidade do poboamento disperso do país e poñendo recursos sobre a mesa. Din que falaron cos profesionais. Falaron coas matronas, porque temos a estas profesionais de referencia do parto normal aquí na tribuna, e elas mesmas que veñen de reunirse coa valedora do pobo para evidenciar que as mulleres de Verín e da comarca quedan en desigualdade con respecto a outras comarcas galegas, estas profesionais estaban dispostas a facer xornadas no Chú antes que pechar o servizo. Non sei se tamén falaron cos obstetras e pediatras de Verín, porque cal é o criterio científico que levou a que non haxa gardas de pediatría en Verín e se haxa que desplazar 70, 100 kilómetros para unha urxencia pediátrica. E o certo é que se incrementaron os traslados de neonatos a Ourense. Que sucedía? Buscábanse argumentos para o peche da unidade de partos de Verín, pero vayamos aos argumentos que deu a Xunta para o peche da unidade, porque foron contestados pola Asociación de Matronas Galegas, polos colexios de Enfermería de Galicia, polas profesionais sanitarias de Verín e outros hospitais comarcais. Ata o PP de Ourense lles cuestionou o peche deste servizo. Hoxe mesmo tamén na SER, pois o xefe de sección da obstetricia do Hospital 12 de Outubro, porque en primeiro lugar o umbral dos 600 partos anuais é un criterio para a apertura de novos servizos, pero non para pechar aqueles en áreas dispersas, porque a Administración debe garantir que ali onde haxa un desplazamento moi longo haxa unidades de partos sempre que seña posible, porque o aumenta o risco ao aumentar a distancia. Os colexios de enfermería tamén descartan o argumento da perda de experiencia profesional polo número de partos, porque lembremos, nun parto normal son as matronas as profesionais de referencia e que manteñen actualizados coñecementos e prácticas a través da formación continua, por certo que o Sergas está obrigado a impartir. Hai tamén, é curioso que non teñan en conta todas as recomendacións da OMS e do Ministerio de Sanidade. Por que non teñen en conta na recomendación que incide na necesidade desa atención personalizada, que si se dá en Verín esa atención de rateo unha matrona por unha paciente, porque que a realidade é que faltan profesionais en todo o sistema para atender individualizadamente as mulleres embarazadas. A idade da nai por si soa non é un factor de risco, e máis, vais engadir un problema engadido, que vai aumentar os ingresos antes de tempo. Van a aumentar os ingresos antes de tempo porque as mulleres nunha situación de estrés van a acudir antes e van a ir a Ourense e van ter que ser ingresadas antes de tempo. Moitas grazas. En canto aos informes científicos traslados, porque as profesionais de Verín o que nos din é que non os coñecen, é que por informar nin sequera se lles trasladou oficialmente como vai ser o novo protocolo de traballo, o cal é tremendo. Falemos de datos, sí, pois os datos son que en 15 anos, con 2.500 partos atendidos, non houbo problemas de gravidade na unidade de partos de Verín. Escoito o xefe de xinecoloxía de Verín que avala estes bons resultados, ninguna a morte fetal intraparto. Cando había pediatra en Verín, evidentemente non había que derivar, non había tamén ese risco. Vaise tamén garantir nos traslados que haxa pediatra, eso tamén está en cuestión. En canto aos tempos de desplazamento, claro que hai mulleres no noso país que pasan máis dunha hora de desplazamento para o hospital, por exemplo, as que viven no Courel, pero é que estamos a falar dunha comarca, dunha área do hospital que abarca unhas 30.000 persoas que queda sen unidade de partos e sen servizo de pediatría de urxencias, non? Escoitar os profesionais, xa foi dito aquí, escoite a todos e todas e fagalle caso a todos e todas despois de valorar todas as opinións, non só as que interesan, tamén aos xinecólogos de Verín e do Barco. Feijóo dixo que sí, que se basaba na opinión dos profesionais, pero eso só cando interesa. En primeiro lugar, se só se toman decisións técnicas, pois entón non farán falta altos cargos no Sergas, non? Pero en segundo lugar, pois eso, que hai profesionais que non avalan os seus argumentos, sobre todo esta cuestión que dixo o señor Feijóo por a mañá, que un parto que era, sí, que se podía programar, dixo, significa isto entón que en lugar de facilitar ao máximo que os partos sexan
sexan o menos intervidos posibles, como pretendían facer un servizo de referencia ás profesionais en Verín, en lugar de facer isto significa que vai apostar por unha taxa aínda maior de cesáreas, porque iso que vai pasar, en lugar de apostar por servizos que garanten unha atención individualizada por parte das matronas, que é o que tamén recomendan pois as guías internacionais, vaise aumentar a instrumentalización do parto. No Hospital de Verín podíase ter un seguimento personalizado. As profesionais que están aquí coñecían a cada instante dende o inicio ata o final do proceso. Moitas grazas, señor Vázquez Brao. Moitas grazas.